Hoxe en día, calquera pode clicar un botón e descargar o canto dun páxaro, non sei, Canadá. Pero un link de internet nunca poderá replicar a vida. Estou bastante queimado da hiperproductividade. Facer cancións que hoxe queiman o algoritmo de TikTok e que mañán ninguén lembrará. Todo é rápido, efímero, de usar e tirar. En cambio, gravar as miñas propias paisaxes sonoras devólveme a conexión co real. Gravaba sons, gravaba a chuvia no meu tellado, gravaba lavadoras centrifugando, cousas que para outra xente serían ruído, a min calmábame escoitalas. Mais tarde descubrían o que era o ruído rosa. Usado para meditar, para ler, para estudiar ou para dormir. Cando gravo o vento, a chuvia ou ruídos que escoitamos a diario, capto un instante único no universo que nunca máis se vai a repetir. E a min pareceme algo maravilloso porque é como que tes aí unha máquina do tempo, non? Esa paisaxe sonora non caduca nunca, porque nunca estuvo de moda, porque son sons que tanto ti como eu escoitamos todos os días.